Ola, Que tal? somos as alumnas do segundo de ESO. Hoxe os vamos a ensinar como este bichiño chamado coronavirus entra no noso corpo. A pelota vermella cos palitos verdes é o bichiño, e a azul e laranxa é unha parte do noso corpo e é moi boa. Cando estes paíños verdes entran nos buratos laranxas, fannos dano. Agora os vamos a ensinar o bichiño por dentro. Dentro ten unha rosca negra chamada ARN, que fai que funcione. Para que o bichiño non nos faga dano, o médico ten que poñernos unha vacina, que esa vacina vai cambiar os buratos laranxas de forma e así o bichiño non pode entrar. Se seguimos as normas e respetamos as distancias, podemos facer que isto termine antes e que non nos faga dano. Bueno, hasta aquí a nosa presentación. Moitas grazas por escoitarnos e hasta a próxima.